A Asociación de Vivendas Turísticas de Galicia tamén aporta o seu grande area para loitar contra o coronavirus. Dende a Viturga, numerosos asociados poñen a disposición do persoal sanitario as súas vivendas de forma gratuita. Poñendo a disposición de sanitarios as súas vivendas, porque entenden que, agora mesmo estáse demandando sanitarios xubilados ou a xente que non acabou os estudios ou que está en prácticas para que se incorporen aos hospitais. E un dos problemas graves normalmente é o aloxamento. Entón, desde a Viturga entendemos que é unha forma de axudar e de colaborar e, polo tanto, os asociados puxeron a disposición estas vivendas, non? Polo de agora xa son 30 as vivendas que os asociados cederon. O obxectivo desta iniciativa é apoiar de forma solidaria o altruísmo que demostran todos os profesionais sanitarios. Nos intentamos poñer o noso graniño da area para axudarlle a todas aquelas persoas que ao final tamén nos está axudando a nós e está cuidando de nós, non? A asociación tamén lle propuxo á Consellería de Turismo utilizar as vivendas turísticas como aloxamentos temporais para aqueles colectivos vulnerables en situacións extremas ou que necesiten unha acollida provisional. Este aloxamento faríase pola modalidade de contrato de tempada sen incumprir a normativa de peche provocada polo COVID-19. Nos ayudamos que podíamos topar con un problema grande, porque hai xente que está en Galicia, que ven por motivos de traballo, 30 ou 40 días, por motivos de estudios, a facer másters que realmente están aloxados ou en pensións, ou en hotéis, ou en hostais, e o peche inmediato os deixaban na rúa. Nos entendíamos que unha das opcións que podíamos ofertar é o aloxamento por temporada, que si nos está permitido, pero aí xa non sería de unha forma altruista, sino cunha cantidade económica, pero bastante máis inferior co mercado. Eso sí que o fixemos fai uns días. Dende a asociación só desexan que a crise sanitaria remate canto antes. Están convencidos que unha vez que remate a epidemia, Galicia volverá a ser un destino turístico moi demandado.